Xaime e as alhandras, de Tim Bowley e Inés Bilby, de la colección Mini Libros de Calandraca. Xaime plantou unha alandra, pero antes de que pudiese medrar, un esquío desenterrouna e agachouna. Xaime plantou unha alandra, xermolou e agramou da terra, pero un cabalo pisouna e esmagouna. Xaime plantou unha alandra, xermolou e agromou e medrou, pero unha cabuxa comeuna. E Xaime plantou unha alandra, xerminou e agromou e medrou, pero uns pícaros abaneáronse na arboriña cando aínda era feble e rompéronlle as pólas. Xaime plantou unha alandra, xerminou, agromou e medrou e converteuse en árbore. Pero alguén a tallou para facer lume. Xaime plantou unha alandra, xerminou, agromou da terra, medrou ata que se transformou nun gran carballo. Agora moitos páxaros aniñan nas súas pólas. Xaime e seus amigos sentan baixo a súa sombra nos días que vai sol. E cada ano 1.000.000 de landras caen das ramas do carballo. Os esquíos agachan unhas poucas. Os caballos esmagan outras poucas. As cabuxas comen unhas poucas. Os pícaros rompen outras poucas. Algunhas medran ata seren árbores e son talladas para facer leña. Pero aíndas que medran ata transformarse en fermosos carballos e cada año danos milleiros de landras. E algunhas crecen por aí.